pasa, parroquia? Benvidos unha semana máis a Lume de Caruzo. Que tal, hombre? Como vos vai a vida por aí? Estamos aquí estrenando novos componentes no setup. Novo setup, Isto como invertimos aquí na calidad, Hombre, estabades aí sufrindo a semana pasada co eco que tal, e dixemos, é que a nosa audiencia non pode soportar isto máis. No, é que a ver, a semana pasada hasta a cámara collía regular as caras, enfocaba así un pouco. Sí, igual había que atrasar un pouco máis, pero para que sodes chega por ben, tampouco Sí, non reponentear tanto, macho. Ahora nada, temos micro novo e pa diante. Eso mismo. Bueno, ti que, William, que contas? Que fixeches esta semana? Esta semana protocolaria total. Nada, non... Vivir é pouco máis, que xa é bastante, Hostia, xa é máis que fixo moita xente. sobrevivir. Sí, sobrevivir. É porque viñamos a este mundo. E ti Manda que, como carallo. che foi a semana? Polo que teño entendido... Eu tuve unha semana intensa, Eu, bueno, miña abuela está temporalmente indispuesta. Sí. Entonces collín eu os mandos da Hacienda, tuve aí no agro, traballando cara mans. Volvendo ás raíces, o sea... Bueno, Literal, teu soño ben sendo. Sí. Estarías contento aí cambiando as vacas de Beija, dando aos becerros, aos capóns, aos cans. Aí na casa de 1906, ben... Literal, Ben bo programa era aquel, Buah, Se sí, non sí, vistes, tiña de lo que ver. Buah, tío, tiña que volvelo facer a telegaita e que nos levaran a nós. Se non facémolo nós, imos alá para arriba e metemos a xente nun establo. Hostia, pues sería un contenido caralludo, Sí, Facémolo. Unha semana gravamos. Mañán, sí. Gravamos como un blog e nós aí, non sei, eu que sei, nunha casa de pedra encerrados con 4 cabras. Hostia, ahora en inverno iso, o método Ben Hoff, que pasando frío. Hostia, é Subimos verdad. á Serra do Candán en Pero calzoncillos. explica aí un pouco que é o método Ben Hoff, porque Bueno, creo que é Ben Hoff, agora igual me estou columpiando, pero creo que se chama así. Pois é un método dun tío que vive, nunha zona moi fría. É que isto é todo así un pouco por encima, sabes? como todo, ¿no? Como a todo, sí. con pouco criterio. Resulta que o tío vive, imagínate, sale pola mañán en calzoncillos ou na neve e metes ali nun lago helado, das un bañito, suba a montaña descalzo, ese tipo de cousas porque, di que iso é moi bo, non? Pasa luz, que tal, que Ten que ser buenísimo. que rejuvenece. Pero Entonces vai todo Dios ali onde el a neve. instruirse, a pasalo mal, porque non ten outra palabra, o sea, a pasalo mal. Bueno, ao final iso é como que vai ao gimnasio, moi ben non pasas, pero Non. ao final por tal... Pero bueno, no se é gimnasio- verdad que é bo pasalo o método ese. No gimnasio, veche decir, ainda te mamas un pouco ou tes algo de vida social, pero ali aquilo é poñerte a xiada así co peito descoberto, que aquilo... Hostia, o método Benjos practiquei, no eu, que non sei que día foi, estaba cambiando as vacas de Beija, chaval, pillei unha molladura, aínda estou jodido ahora da garganta e tal, pillei unha molladura que me cago en Dios, casi volvo nadando para a Pois casa. agora xa sabes un pouco que se sinte. Ti meteste nun regueiro daqueles así... Faltouche eso. Case que faltouche máis cantidad de frío, baixar un pouco a temperatura. Quedaches aí nunha que non... Claro, que eu estaba mollado, pero non estaba quente, porque hubo unha vez que se me meteron nunha veja que non era, e me cago en Dios, tuve que ir correndo ali e sacalas dali, bueno. Bueno, de locos, cousas do agro, non? Sí, no, eso, living my best life. Pero bueno, estás aquí, así que ben está o que ben acaba. Sí. No, aínda non morremos. A tope, pois falando de acabar ben, esta semana teremos aquí algunhas noticias, como sempre, para empezar a quentar. E hai unha noticia de que, iniciaron un change.org. Supoño que sabedes lo que é, non? Crowdfunding. Sí, é algo así. Unha especie de votación popular xuntando como firmas para salvar a Manoliño, o delfín este que anda polas nosas costas, que non sei se vos enterastes, pero apareceu cun arponazo. Guau, manda carallo. Que tamén hai que ser animaliño, non? Tío, eu é o que che comentaba ti antes, que o animaliño, home, claro, hai que estar loco. Sí. Pero xa no sentido de me cago en Dios, ti ves un bicho deses na agua, sabes? Ademais, estás facendo pesca submarina, tal, estás Sí. na agua... Pero igual foi desde un barco, non? Foi desde un barco? Non sei, Home, eu entendo pregunto, que pode ser. Eu tampouco teño puta idea. Podríamos mirar a noticia a profundidade. Eu falo de carballos e de cousas así de mar. No, eu supoño que sería un pescador, sabes, de pesca submarina. Pode ser. Claro, pode non ser. sería un ballenero, Por sabes? non pensar, claro, eu estaba dicindo, hostia, pero en Galicia... Claro, eso sería un fulano que estaría aí nunhas pedras facendo pesca submarina e veo o bicho ese. Pero ten un par de collóns, porque Sí. pinchar a un bicho así, sabes, que é un puto Fórmula 1 do océano, sabes? Sí.
Que te poden matar en nunha milésima de segundo, chaval. Sí, joder. Bueno, xa non é que te mate, tío, pero ti ves... Joder, a mí unha vez un colega co que traballei e tal, fai pesca submarina. Sí. Díxome que unha vez, bueno, eso, estaba el máis outro tipo. Estaban ali facendo as súas cousas de pescadores submarinos e tamén empezaron a ver como os arroaces de lexos. Pero eso, tío, que flipaban do rápido que iban e tal, e dixo yo outro, vámonos de aquí, que isto, chaval... Animal bonito, pero ten que dar mal rollo. Home, tío, velo no seu elemento e dir, me cago en Dios. Además, que os delfín son uns hijos de puta que son uns violadores. Entonces, a conclusión é, está ben feito o arponazo a Manoliño, no, non? Manoliño... Vale, pensei que... Manoliño, non sei que lle pasará, Manoliño. pero xa tiña unhas movidas porque se acercaba moito a xente e tal. Bueno, decían que era porque os pulsaran do grupo. Pois pode ser, igual cría un pouco de cariño, sabes? Sí, no, ao final é un animal social, sabes? Busca un pouco como a nós, ao final, sabes, sinteste sol, buscas aí arrimarte un pouco. Claro, sí. A xente, tío, veo na playa, sabes, ir aí a... Que hasta hai que ter un par de collóns, porque eu estou na playa. Eu non me acercaría moito, No, eu tampouco, Chámame precavido, pero... Pero bueno, meu pobre, o tema é que lle deron un arponazo, agora sei que en teoría xa viron sin arpón ou tal, porque andaba con el enganchado. Sí. Bueno, pero a xente que quita medo a que se infecte unhas boas persoas que empezaron aí un change.org, entonces podelo ir ver e aportar. Desde aquí o noso máximo apoio a Manoliño o arroazo. Hombre. E bueno, cambiando así un pouco de tema, non? Unha cousa que me chamou bastante a atención, de que sempre, bueno, non sei, a veces andamos con meme así un pouco de humor negro e tal, do Hospital de Conxo, que é un hospital psiquiátrico que hai aquí en Santiago. Porque aquí sempre se di, eu vou pa Conxo, non sei que, sí, vou pa Conxo. Aí está, que sin maior acritud, non? O sea, sin maior ánimo de ofender, obviamente. Ver que iso ao final é xente que, bueno, que... Pois o tema é que se leu unha noticia que nos chamou bastante a atención, que, o sea, aínda hai en Conxo unha muller diagnosticada hai 20 anos con retraso mental. Xa. O sea, manda carallo, sí. A semana pasada estuvemos falando, non? De tamén un pouco de salud mental, de salud mental e así. E 2022 unha persona diagnosticada con retraso mental. Nun manicomio, o sea, claro. Aí está o... Nun hospital psiquiátrico, o sea que... Bueno, a tía sei que é a tía que máis inmovilizacións mecánicas ten de Galicia. O sea, inmovilizacións mecánicas é que andan amarrando con cintas e tal para que non se volva. Pero bueno, que saltou un pouco a palestra porque anduveron investigando e tal, porque, joder, somos a veces como un pouco abandeirados, non? No primeiro mundo, de, mira que ben tratamos as persoas, sabes? Que están un pouco mal e tal, e despois ver noticias como esta dunha persoa con problemas psicolóxicos que non é teñen ali atada e diagnosticada con retraso mental, e pois chama bastante a atención. Bueno, que estuvo 20 anos, pero é que o tema é que o defensor del pueblo lleva 5 años investigando este hospital, me cago en Dios. E será tan complicado a investigación logo. Mirar se está ben ou mal, sabes? É unha cosa que choca bastante, non? Sí. Ten que ser un rollo super turbio que hai aí, porque mima. Pois sí, a verdade que terrible. Pero, bueno, tamén o que sei, a veces é por falta de xente que mire por ti, sabes? Eso é un pouco unha cousa que tamén pode pasar nas residencias de anciáns e así. Que a veces hai xente que está moi mal porque tampouco ten xente detrás, imagínate, non ten fillos, nin irmás, nin primos que miren por ela, que xa non debería nin facer falta. Xa, sabes, que xa é bastante grave estar solo, e ainda por encima iso, ter un problema mental ou estar moi maior para non te valer por ti mismo ou calquera cousa, é que te traten mal, o sea, xa é o último. Igual, sabes, sí que ten xente que mire por ela, pero non sei se falamos nalgún podcast, pero como esa situación de poder que teñen, pois eso, os médicos, non? Ti, por exemplo, cando vas ao médico, ahora xa non se leva tanto, pero esta mierda que había antes de que ao médico hai que falarlle de usted e tal, non sei que, como que ten unha autoridade super grande sobre ti. Mira, ti eres un puto funcionario igual que un administrativo da Xunta, non te veñas arriba. Se sale o chuzor máis reivindicativo. No, pero é verdade, sí que existe. Contra a autoridade. No, pero sí, é verdade. Ainda queda un pouco. Esta movida da posición esa de poder que teñen os médicos, tío. Sí, bueno, médicos, profesores, o tipo... Sí, os funcionarios... Bueno, ahora non, rollo, ahora puteanos casi, non? Pero bueno, os collóns, os profesores igual, tío, teñen como unha situación de poder que ti cando... Sabes? Vaste facendo maior e hai algún momento que dis, tío, porque lle calei este fulano, sabes? En vez de dicirlle, ti, puto calvo de mierda, que tes unhas gafas de cu de vaso, eres un asqueroso de mierda. Ahora diño, ahora diño.
Bueno. Cambiaron bastantes tornas. A ver, nin tanto nin tampouco, porque claro, sí, hai vídeos aí de chavales que empezan a liar ya pardísimo o profesor. Bueno, nós vímoslo eso, o sea, tampouco... Sí. O que? Sí. A ver, a veces fomos un pouco picantillos, non? Portámonos un pouco mal. No, pero Ti que nós dis? tampouco éramos así moi gamberros. Claro, non a malas personas, non. No, non, home, non lle queríamos morder facer a vida. Non, home, nin pero, llevamos ao pero bueno, así personal. unha pequena joda, así un... Bueno, eso un jajaji, está ben. A ver, tamén por non perder a salsa, está ben. Tamén hai que ter en conta que ti cando estás no instituto, estás primeiro e segundo de eso, tes 12, 14 anos, Sí. eres gilipollas perdido. É un momento, a verdade que é un momento de dar asco. É que das vergonza, tío. Sí. O sea, eu véxome a mí mismo, sabes, con 14 anos, é verdade, tío, é que das de dar vergonza mirar para ti. Xa o sol vendo Twitter, non? Os Pois sí, recordos sí, do sí. outro podcast. Pois literal, pois esa energía, tío. Ademais é eso, tío. Ti pensas que eres, son casi adulto, non sei que, tío, tes 14 anos, tío. Eres un puto chaval, en plan, que non tes nin puta idea de nada da vida, sabes? Totalmente. Sí, sí. Bueno, Bueno, pero é que pensas que a tes. claro, Porque ese é outro tema. sabes, que este moi graciosillo, non sei Sí, que, sí, sí, tal. moi listo. Diste, eu sei máis que meus abuelos, que meus pais, é porque Sí, son sí, novos, sí. la juventud, sabes? La gotita de la juventud, de la virginidad. Literal. Pois bueno, se queres comentar algo máis do caso este da muller de Conxo. Pois creo que non, porque a verdad... A ver, é eso, tío, é máis... O sea, que é super gore. É que o diagnóstico, o sea, retraso mental... É que este che pegar, o sea, claro, eu ao ver a noticia, casi este me pegou a risa, porque dixen isto, que sabes, que é el mundo today. O sea, que titular é este? É que se é verdad, é bastante heavy. A ver, eu procuro sempre tomarme todo con humor, pero é que ao final, hostia, non me querería ver na situación. Sí, sí, ao final, pues eso, sería unha muller con discapacidade intelectual Claro. e nun... E no seu momento trataron-na, pois, mal. Boa, vou estornudar, teño que mirar de apartar do micro, Pero porque sí. senón mato vos a todos. Bueno, pero que estén atentos, que senón durmensenos. Sí, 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 sí. Bueno, deixote que a seguinte noticia ou sigo eu por se che dá aí un... No, creo, un vaído. creo que podo seguir. Hoxe temos a... Estou un pouco enfermo, Achounos así un pouco enfermo. chavales, da molladura esa que pillei nas ovejas, me cago en Dios. O método Benhoff a min, o É que ahora- Hagelhoff ou su puta madre en bicicleta a mí É non que o me de vivir furula. toda a semana na ciudad e despois volver ao campo e tal, parece que xa non estás igual de inmunizado. É que non estou curtido, macho. No. Me cago en Dios. Quedabas ali temblando, Dios, o frío, viña hecho un algo... Hostia, é que onte, tío, de feito, cheguei a casa, metíame na cama e estaba aí na cama temblando, despertei sudando, delirando, bueno, unha locura. Hoxe estou mellor, pero nada, os sistemas inmunes non furrulan. Mira, creo que vou poñer que temos Hai aquí... que mover a ventana do... Sí. Sí, temos aquí o cuadro do chat un pouco desplazado, a ver se nos ve. Bueno, non pasa nada, chavales. que Siguiente mandar. noticia, veña, vamos Vamos esto, a ello. Classic Galician, Hostia, Sí. ademais eu non sei Moi que pasa, nacional. pero sempre que escollemos así noticias para comentar e tal, todas as boas pasan en Lugo. Sí. Denuncian en Lugo a dos conductores que triplicaban la tasa máxima de alcoholemia e a outro que se negou a hacer la prueba. Ese foi o máis Home. listo de todos. Que vas facer en Lugo? Emborracharte. Hai que emborracharte, pero non hai máis nada que facer. Oye, porque E ahora cabrón, no inverno- Lugo representa, Sí, sí. É unha ciudad guai. A verdade é que meter un pouco con todo o mundo, pero, Sí, home, pero sí, está sí. ben. É verdade Sí, que está sí. ben. Para emborracharse. É para todo, hostia, o San Froilán é a puta polla. Sí, a ver, Mira, respeto. Bueno, muralla, non, a das únicas murallas romanas que se conservan enteiras en perfecto estado de España ou non sei de onde. Bueno, mira por aí, non? Das curiosidades de Galicia. Lucus Augusta, non? Pues bastante épico, tiña que verlo, o sea, tiña que ser velo no seu auxe, non? Sí, Todo, tío. buah. Eu pensei no moitas veces, tío, Verdad? non sei se é porque teño esta ansia tan patrimonial e tal, pero pensar, tío, vexar atrás no tempo, dir no futuro, Sí. xa o verás. Que pasa? Que, claro, nós vémoslo así, pensámoslo moi épico, imagínate, vas a Roma, ves o Coliseo e así, pero despois tamén verías as calles todas cheas de bosta polo a xente mexando Xa. pola calle, Que o de agua va e tal. pavimentada daquela maneira, apestaría aquilo que metía pánico, igual non nos gustaba tanto. No, bueno, Viaxar ao pasado, pero sin olfato. Sí, sí, morrer con 40 anos non tiña, Sí. non tiña que molar moito. Pero bueno, vamos a continuar ca noticia que hoxe estamos aí dispersos. Sí, hoxe vais, non sei. Vos entrada, non sei, está o chat aquí para meter un pouco de calma. Bueno, pues nada, así para comentar un pouco máis da noticia esta. Efectivos del Grupo Operativo Nocturno de la Policía Local de Lugo, cuidado, que... Representando, aí sí que No, sí. pero...
joder, moita infraestructura ten Lugo, non? Sí, sí. Na estrada non hai policía de noite, en Lugo teñen aí un operativo nocturno. Por Deus. Sí, señor. Bueno, pues ha denunciado la pasada noche que 3 conductores por delitos contra la seguridad vial, 2 de ellos arrojaron el triple de la tasa de alcoholemia permitida y mientras que el tercero se negó a hacer la prueba. Es muy más listo de todo. Claro, porque ti hai en plan a tasa de alcoholemia, supoño que a pena irá irá porcentual ao grado de alcohol que des. Sí, pero... Entonces, se non faz a prueba, que che poñen o máis tope ou como unha multa estándar, sabes? Pero levante a facela, non? Eu entendín eu. Pero como se non queres facela que Levanta a forza, agárrante da cabeza e fante soplar. Sopla aí. Como en China, coñente cunha rede pola cabeza e tiran por ti. No, pero creo que sí que tens que ir, me parece. Pero te dan el paseo. Eu agora cando volvo para casa, me cago un dios, se me paran e lle digo que no, que digo, no, vas preso. A min vas para o calabozo. Desacato a autoridade. Putos pañocos dos España non funciona así. Sí. Vai, que agora xa non se pode facer nada. Isto é unha locura. A verdade é que estamos perdidos. A ti que che parece a tasa de alcoholemia? Ben. A min, ben, que pasa? Que a tasa que temos actualmente... A ver, que tampouco son moito quen para falar disto. Pero... Bueno, como con todo, o sea, que pa diante. Sí, pero a tasa de alcoholemia actual é bastante baixa, o sea... Sí, no meu caso, por exemplo, se tomo unha cerveza xa estou para non levar o coche. Claro, que ese é o punto, o mellor, porque ti o mellor tomas unha cerveza, non dá, se vas dobladísimo, eu tomo 7, vamos, son un Fernando Alonso, sabes? Sí. Bueno, a ver, no sentido de que conduzco de puta madre, nunca vaya moi rápido. Eu considero que a tasa de alcoholemia actual, o sea, estás ben para levar o coche, ainda que a pases, o sea, non tes problema ningún. Que pasa? Que en algún sitio hai que poñer o límite. Tampouco non me parece ben que estuvera a 0,80 como antes, que ibas doblado. Sabes? Pero 0,80, tío... Non sei, a verdade é que eu, sabes, tampouco asocio dar X a tomar tanto, sabes? Depende da persona. Igual ti eres aí un jefe absoluto da carretera e vas dando 2, sabes? É camán na ventanilla. Pero a verdade é que xa conduce mal de por sí é que teña un reflejos de mierda e se dá 0,80 irá cantando roda, non sabes? Ti consideras que conduces ben? Eu considero que sí. Tampouco me quedou moito remedio. Xa, bueno, porque ter o que ten al día kilómetros e tal, sí. Desde os 18 recién cumplidos co carné e dando caña por aí adiante. Bueno, donde aprendes a conducir de verdade é cando te tens que meter en algunha vez en algunha ciudad e tal, ou no centro de Santiago. Donde sabes o que é o pánico, madre. Sí, bueno, donde eso es la jungla, Sí, máis que conducir. Fen e loceda é como se queira meter quen lle teña a prioridade é que menos cariño lle teño ao coche. Sí. Hostia, tío. Pero nada, bueno, continuamos. Máis des por aí, sí, dalle. Vamos tirando. Bueno, aquí vamos falar da noticia esta de que, bueno, de que casi vamos po carallo. Sí. La OTAN apunta que, bueno, o famoso misil este. La OTAN apunta que el misil que impactó en Polonia provenía del sistema de defensa aérea ucraniano. Ucrania de que no? Zelensky, tío, está moi pesado, tío. Zelensky, que crees? A quen crees? Eu non sei, home, eu quero creer que Que foi Ucrania. Eu quero creer que sí, porque se chega a ser Rusia aí sí que se lía parda da hostia, porque é como un ataque á zona OTAN, non? Pero entonces aí Ucrania tamén portándose un pouco mal, dirá, hostia, se estamos nós aquí jodidos, pois a joderse todos, non? A ver, a Ucrania, aquí un poquito de geopolítica. Veña, va. Que eso controlamos de sobra. Sí, hombre, estamos sobradísimos. Joder, o que lle interesa é que se internacionalice, sabes, o conflicto e tal, e que entre a OTAN e todo este asunto, non? Sí, a ver, un pouco que din por aquí, non? De que interés ten Rusia en bombardear as caixas, o sea, 2 casas de granxeiros polacos, o sea, se realmente... Joder, morreron 2 personas, que bueno, este é o máis tal do asunto. Claro, pero realmente se fora a facer mal, non? O sea, se fora con idea de causar algún desperfecto grave, non o tirarían ali, digo eu. Un trator, sabes? Sí. Claro, bueno, outro ataque máis contra o sector primario, ao largo de Europa, tío, non paran de atacar no que eu máis creo. É que no rural joden os vivos. Acaban con nós. Ahora o que nos falta, que nos bombarden. Bueno, sí. Bueno, que eso, unha das bombas que era nun trator e tal. Sí. E nada, estaba aí Zelensky, que no, e quería mandar aos investigadores seus para... Que non, que eso nada, eso é ruso. Calmarse.
Eu creo Sí, que sí, deberían facer aí como na frontera da India, nunha zona, quitar as armas todas aos dous exércitos e liarse a puñetazos. Ah, sí, pero eso é China contra India, creo. Sí, creo que nunha zona que chegaron a ese trato, non? De que non poden disparar. hostia, sí, pero sin tiros armas. no, sí, Entonces, sí. Pero poden levar paus e e tal. pedras, sí. Que o fan non sei cantas veces ao ano que van Sí, sí, sí. ali, Pero hai mortos, hai non sei 40 mortos ao ano, ou cousa así, polo rollo ese, Hostia, buah, pero Están que eso- locos. Ten que ser as Termópilas, chaval. É que Imagínate eso sí que menuda película. Aí escollendo unha vara gorda dicindo, buah, é que esta desabujeiro non sei se me aguantará, pouco llera de Carballo. Esta de Salgueiro que silba ao darlle... Sí, sí, sí. É a cojona. A pedra caliza non mellor un cacho de Sí, sí, sí. Buah. lousa. Pois estaría guapo, Había un deporte rollo ruso que era como... chamábase taca e que era como 10 contra 10, e eso, sabes? Sí. Rollo batalla campal. Matarse. Sí, sí. É que todo eso viña... MMA, non, Sí, MMA sí. prehistórico a bestia. Tal cual, todo ese rollo viña da cultura dos ultras de fútbol Sí. de pelexar. Bueno, non me extraña, aínda pasa agora. Buah, tío. Bueno, ahora moito menos, pero joder, ti non sabes o tema este de Jimmy? No, ok. Joder, Jimmy que, o sea, era un Se me estás falando de fútbol, eu son pues era un ultra do Depor. Sí. Mataron o Vale, xa fai anos. Sí, xa fai anos. Sí, que houve un montón de rollo. Un buzo, sí. É verdad, é verdad. Bueno, respeto máximo para Jimmy, pero tampouco Sí, moito. Xa fixen un podcast pasado bastante apología das matanzas e do... Entonces, Sí, é verdad, sabes aí. Mellor estou calado, modo diablo. Estabas, bueno, Nada, home, portarse ben, na máis, é o máximo respeto. foi a primeira persona que cruzou o Manzanares buceando. Madre mía. Bueno, se queres empezamos aí cun pouco de... Entramos en tema, Sí, non? sí, Entramos sí. un pouco na sección principal do podcast. Hoxe vimos un pouco filosóficos, psicolóxicos, artistas e un pouco de todo, non? O podcast máis creativo de Galiza. Eu creo que sí. Bueno, vamos alá. Deixo empezar. Bueno, pues nada, vamos a falar así un pouco de arte e de todas, joder, pois como as disciplinas que ten, non? Pois eso, cine, el séptimo arte, non? Eu que sei, pois pintura... bueno, mira, vamos a empezar cunha primeira pregunta. Ti que eres graduado en Bellas Artes. Sí. Que é o arte para... Que responsabilidade. Bueno, Que é o arte? sí, que é o arte para ti? Ou É bueno, para ti, porque ao final... Claro, é que vou dicilo, rollo, para min a definición de arte é como moi subxectiva. O sea, cada un interpreta dunha maneira. Para min o arte é calquera interpretación que che... É que pareceme difícil de explicar. Sí, é que é tan... Buah. Calquera interpretación humana nalgúna das súas disciplinas que che faga sentir algo. Sí. Algo así, o definiría, que é un pouco complexo, porque tamén depende de, sabes, de se é cine, pintura, música... Pero bueno, sería un pouco así, Claro, eu... na miña opinión. Sabes, sen ter nin puta idea, sen ser graduado, solo son graduado da Escuela da Vida, pois sí, para mí o arte sería eso, Bueno, calquera pero que... tú caches algo, fixeches. Home, sí, fixo Tú caches aí... o primer cuatrimestre de Bellas Entón, Artes. Despois descubrimos canutos. Sí, sí. A cousa complicouseme. Pero bueno, eso sería como calquera... Bueno, de feito, nalgúna clase creo que fora como o primer día dixeron, bueno, apuntad en un folio lo que es el arte para vosotros y tal. Sí. Y dicía tipo, bueno, y al final del trimestre a ver si cambias de opinión, non sei que. Eu non pude cambiar de opinión porque ao final do cuatrimestre non fun, pero bueno. Eso, pois para min igual, sería como eso, calquera cousa que estimula a túa sensibilidade, sabes? Claro, o sea, que tampouco ao final non é... Bueno, hai xente que o define un pouco máis como que che faga sentir cousas boas, rollo un cuadro que che guste. Pero non ten por qué, porque... Unha peli que che guste, pero é que eso, ao final, eu creo que tamén... As pelis de terror, sabes? Algo que che poida dar grima ou que che poida conmover, non? Facer chorar, incluso, é que ao final tamén é arte, non se pode negar. Sí, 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 sí. Joder, non sei o que iba a decir. Pero bueno, eso, que... por ejemplo, para ti, eso, se vas aí a un restaurante de puta madre e che poñen, pois eu que sei, uns callos deconstruídos e próbalos e dis, yes. Para mí, Saltan as lágrimas, para ti eso sería arte. Para min os cociñeiros de primeiro nivel son artistas dos pés á cabeza. Sí, ¿no? Tanto polas cousas que fan como polo zumbados que están. Sí, sí, sí. Que suelen ser tamén xente bastante peculiar. Que é tamén curioso, non? Un pouco que temos na cabeza do concepto de artista. Non? O sea,
suele ser xente bastante peculiar, non? Así cunha maneira como... Porque ao final tens que ter un pensamento así moi disruptivo, un pensamento moi fluido. Falámoslo algunha vez entre nós e tal, pero tío, todos os que son moi bons en disciplinas artísticas e tal, están todos zumbadísimos, Sí. tío. O sea, eu non sei por qué, pero é un denominador común que teñen, tío. Os genios están locos, tío. É que eu creo que é a única maneira que tes de salirte un pouco da norma, porque ao final temos todo tan cuadriculado, non? É tan normativizado que para salirte do que está estipulado, que tes que ser eso, casi un loco. Joder, No mira... mellor sentido da palabra, o sea... Sí. Home, mira, Dalí, o sea, Dalí xa é como, joder, top Claro, tier, pero que estaba sí. como unha puta cabra. Sí. O de Claro, que facía botaba cousas de dos dudosa... labios e esperaba que lle viñera a mosca, non Sí. sei que. Tiña un carro tirado por unha cabra, Sí. tiña un oso hormiguero e paseaba polo retiro, o sea, Facía un- no, polo retiro no, por, bueno, por, eu que sei, un parque de Cataluña, eu que estes. Creo que facían unhas orgías guapas tamén, Sí, así, non? pero moi, claro, todo moi extravagante. Así, con cousas que dis ti, bueno, este tío... Buah. Imagínate, por leva, sabes, un tigre, unha orgía ou cousas así dese tipo. Bueno, así distintas. salen, joder, que nas noticias sempre hai de vez en cuando así movidas de que en plan de que hai fillos del por aí e tal. Sí, é que ten que haber. Sí, vamos. Ou polo menos polo que se di del, o sea, ten que haber demasiado. Bueno, ao final, eu creo que o mundo da arte, estamos falando aquí de eso, de que todos os que son como moi bons nos seus campos están zumbados e tal, pero por outro... O sea, outro punto que ten é que, por exemplo, o mundo de eso, da produción artística e tal, sabes, é como superliberal, é un mercado que tes que ser o puto amo, sabes, para triunfar, ou igual non. Económicamente, se está dicindo. No, en plan, que tes que ser moi bono teu, sabes, para dar vivido, por exemplo, de ser artista. Xa non digo a mellor... Claro, aí entramos... É que aí entramos no de ser moi bo... Aí O sea, que tamén hai artistas que son uns fraudes. É que claro, eso sí. é o rollo. Por eso non? aí, sí. O artista desta última Ser moi obra... bo ou saber venderte moi bo, porque, joder, joder... A ver, hai moitos exemplos. É mesmo o último... Warhol. Warhol, sí. É un fraude sí, total. Warhol é un fraude... Bueno, a ver, empezou a facer un pouco arte pop, non? Sí. Pero é un fraude, chamaríalle máis incluso a xente como o artista Miró. italiano de hai nada que vendeu unha escultura invisible, non sei se o biches. No. Bah, Pois pues houve sí, ou o rollo de arco do vaso cheo de mediado de agua. Eso Claro, para ti... ese tipo de cousas é como que igual son ideas boas, é como eso, vender unha escultura invisible, é facer os papeles e todo, e poñerlle as medidas, pode ser algo curioso, non? Como cando Duchamp puxo o urinario do revés, non? Sí. Ali nun sitio, o sea, nun Claro, nun contexto... nun o sea, contexto totalmente absurdo. Sí, sí. Pero é como método de protesta, pero este tipo de cousas como eso, vender unha obra invisible por 15.000 euros, é así. Xa me parece ao final máis especulativo. Porque unha persona que compra unha obra desas por 15.000 euros, xa a intención ten que ser vendela a posteriori, vender os papeles que acreditan a obra a posteriori moito máis cara, porque senón, o sea, para disfrutala non é, porque unha cousa invisible non a vas disfrutar. Sí, é como eso pasa con un montón de outras historias dentro do arte. Sobre todo, eso, pintura, escultura, que é o que se especulase un pouco máis. Despois xa non falo de cine e música e así, bueno, xa falaremos despois, pero xa non ten tanto ese componente. Bueno, que históricamente, pois eso, de que che fixeran un retrato e tal... NFTs tamén. Sí, bueno, o NFT ou Isto non... tamén estaría ben. Que opinas dos NFTs? Pois, eu que sei... Hasta... A ver, Parece que conste ben, que ao final é o mítico criptobro que tes que se fala de NFTs e tal. O sea, se fixera, quero decir, como, eu que sei, algo moi guai, sabes? Algo ben feito. Que, claro, Sentido... se fora como, por exemplo, crear pois eso, unha imagen digital ou eu que sei, ou pintas un cuadro e sacas a imagen e fas o NFT a partir de eso, non? Claro. E ti tes a licencia de eso e tal, pareceríame algo positivo e tal. Ao final, que é un mercado para especular, para subir precios, para... Feo que é. A ver, eso dicía por exemplo Antonio Villarán, que tamén é un artista español. Sí, sí. Joder, eu, o sea, víalle sentido ao que decía de, vale, eu fago un cadro eso, sacolle, bueno, unha foto ben e tal e fago un NFT. E ese NFT
sabes, vai ser propiedade dunha Claro, persoa, o sea, miña. É como vender o cuadro online. Claro, entonces valo vendendo e vas ganando pasta, tamén é unha forma de subsistir. Que pasa? Que despois pasou o que pasou de que a xente empezou a poñer monos con gorro e chorradas e empezaron a vender por un montón de pasta, xa explotou o tema. Sí, A burbuja, menos mal, porque, bueno, ao final feita a lei, feita a trampa, non? Sí. Todo se prostitúe. Bueno, joder, volvendo ao tema este de precios no arte e tal. Sí. Históricamente, bueno, igual me podes dar ti máis información e tal, pero o arte tiña como unha, o sea, gran parte de a xente de xente que tiña arte de cuadros e todo isto era por eso, polo estatus social que che daba, sabes? Totalmente. Pero, o sea, ter final, algo así, un retrato, ter unha escultura de Giacometti, sabes? A ver, é que chega un punto que cando a xente deixa de diferenciarse, o sea, nós, por exemplo, non, na nosa situación todos sobrevivimos, non? No sentido de non temos que salir a buscar comida, a buscar auga, non sei que. Entonces, despois vai habendo como niveles sociais e económicos. Entonces, de alguma maneira se teñen que diferenciar. Xa. Porque se unha persoa que gana 1.200 euros ao mes ou 1.000 ten o mismo que unha persona que gana 1 millón, Xa. que sentido tería ter 1 millón? Entonces ten que haber cousas ao final que me diferencien a min, ou sabes, a min que gana 1 millón de ti que ganas 1.000, o arte moitas veces é unha deses factores diferenciadores de eso, de marcar estatus, de, pois mira, eu teño un Goya aquí e ti non. Xa. Bueno, pero que triste se o pensas, non? En plan, algo que é tan guai e tan puro, non? Como, que sei, como ver as pinturas negras de Goya. É como algo que igual, que o artista no seu momento o fixo como algo super introspectivo, non? De expresando o que el sentía, así que se volva en algo totalmente... Un símbolo. O sea, sí. En algo totalmente, o sea, solo pensando no factor económico, porque hai xente que, a ver, ten que haber coleccionistas de arte que non lle importa un carallo, sabes, que non lle gusten realmente moitas pezas das que teñen, que sea todo especulativo. É bastante triste. A ver, hai xente que seguimos disfrutando dele. No, joder, eu se vou ao museo e vexo, eu que sei, calquera cousa, tío, por exemplo, a min mólame, eu que sei, tío, vou a un museo e vexo un arado do siglo VII e digo, este é a polla, sabes? Sabes, pensar como diseñaron ese o fixeron, sabes? É que a mí parece super interesante eso, non? O sea, a veces en cousas que pensas así moi complexas, diste igual, que, sabes, como farían para darlle este detalle e todo, sobre todo na época no que fixeron, é todo, o sea, bastante increíble. Mira, teño un rollos que, o sea, en Facebook sigo un montón de páginas que fan como ilustracións históricas de... Pois eu que sei, desde rollos medievales a legionarios romanos, non? Sabes, hai xente que ilustra e tal e dibuja como o máis realista posible, pois eso, cos conhecimentos que terá de historia, como eran as armaduras dos legionarios e tal, e fan aí como, eu que sei... Chulísimo eso. Sí, pois, eu que sei, un legionario contra un galo, non sei que tal. E ponche despois como, bueno, durante el siglo V despois de Cristo, la invasión romana a Península Ibérica e tal. Despois teño tamén unha cuestión que plantear de se é mellor artista unha persoa moi boa técnicamente ou unha con mellores ideas. O sea, que ti que consideras máis artista? Unha persoa... Para ti o hiperrealismo ten algún valor artístico, porque ao final é representar a realidade casi perfecta, sabes? Es Dios técnicamente. É que eu tampouco, o sea, eu non o diría así. Para min non eres bo artista por facer retratos hiperrealistas. Moi bo técnicamente. Para min serías un moi bo artesano, por poñerlle un nombre, non? Porque técnicamente eres Dios, non? Pero despois, eso, se me faz un retrato meu exactamente igual a min, vale, eres Dios técnicamente, pero de idea non ten nada. Sí. Entón, tampouco me vou a outro extremo. Non ten mensaje, non... Sabes, ti cando ves algo superrealista, dis, isto técnicamente é a polla, porque é moi complicado pois, chegar a ese nivel de chegar a representar a realidade nun papel perfecta e tal. Pero logo hasta certo punto dis, vale, non me... o sea, impresióname que teñas que seas tan bo técnicamente, pero non ten un mensaje, non ten nada que me, sabes? A ver, depois tamén te podes ir ao lado totalmente contrario, como decías ti un pouco de Andy Warhol, non? De, vale, ten unha idea, pero ao final son obras en serie. Porque ele ten unha idea, encarga yo ao resto, que eso tampouco, claro, non sei hasta que punto sería, non? Ser artista, pero bueno. É un debate bastante largo, creo que nunca se acaba, porque cada un ten a súa opinión.
pero- Eu creo que deberíamos quedarnos un pouco nun término medio, non? Pero, De por exemplo, a xente ti que che parece Miró? Mira, Sí, a ver, a mí parece unha mierda. claro, é que a min non me chama nada, non? A verdade é que en sí, a mí personalmente nin a súa técnica, nin as súas ideas me chaman nada a Pero que atención. técnica, tío, pode É que- ter Miró, sabes? Por eso mismo. Pola naturaleza da súa obra non pode demostrar, sabes, unha técnica increíble. Claro, despois hai xente que se empeza a facer, non, un pouco pallas mentales de, pois, de esa pincelada aquí é desta maneira, tal e cual, pero para min, no. Pero Rocco- bueno, é a opinión de cada un. Rozco este que son os Sí, cuadros grandes de... grandes totalmente A dun ti color, que che parece ese? A min Rothko, claro, A é min que- gústame. A min é que iso, a parte poste diante dun cuadro del que é Claro, enorme. É que Rozco só é, en plan, joder, digo, pues moita xente que Sí. tal, que é para velos en directo, sabes, e poñerte diante e tal. É que ao final deberíamos velos todos en directo, Xa, porque sí, sí que chama moito máis a atención. E claro, se te pos diante dun cuadro, dun lienzo enorme totalmente negro con manchas e así, sí que che pode transmitir algo. Sí, sí. Por eso que tampouco podo falar del sin verlle toda a obra, sabes, en directo. Pero a nin- min, o sea, é como Pero parece a interesante. simbología do color, sabes? Gústame máis que a Miró, se é a tua pregunta, se me teño que mollar. Para min tamén, o sea, moito mellor. Ainda que ao final eso digas, pois técnicamente non sabemos se é bo ou non, Sí, porque é sí. relativo. Non, sí. Pero bueno, conste que suelo tirar máis, por exemplo, por escultura que por Sí, a pintura. min tamén me gustaba moito máis. Bueno, gustábame e gústame. Sí, chama bastante a atención. Quen é o teu así artista favorito de escultura? De escultura, pois... Foi Rodin, pareceme bastante de locos. Pero bueno, hai algún... Claro, é que despois ves esculturas así como a Piedad ou así, que, Xa, que diste tío. igual, todos os pliegues Flipa, da son roupa... casi medievales, É que eso non o dou feito eu con plastilina ainda que me des, sabes? Xa. Eso facelo nun bloque de mármol picando, que se te pasas picando, fastidiarlle Joder. o nariz á virgen ou romperlle o pé a Jesús, sabes? O sea, Pero pareceme que increíble. ademais, joder, como dixetes que a peza esta que ten como o velo e parece, eso é la pasión de... Sí, non non sei agora como se chama, pero eu sei, sí. Que, Non sei. O sea, que se ve a cara, Sí. e se ve como o velo, Pero que a parece tela toda. transparente, tío. É increíble. Tío, pero é que eso, totalmente joder, é unha peza que técnicamente dis, é a polla. Sí. Ten un montón de expresión, sabes? Sí. Eso dis, buah, é que O sea, é ten impresionante. movimiento, sabes? É Sí, como sí. unha peza que sí que che evoca algo. Sí, sí. A min, por exemplo, de escultura gustábame Giacometti. Fixera un traballo del Bellas Artes, a É verdade. curioso tamén, así Sí, que é como larguiluchos, moi raro, non? Sí. Pero mola, tío, sabes, eso, igual ao mellor non ves como unha perfección técnica como algo deste rollo aí do 580 e Sí. tal, pero joder, mola, en plan, a min, sabes, simplemente gústame. Despois tamén pasa que están dicindo aquí polo chat, non? De, bueno, non tanto como un Parguela, non, pero di que Miguel Ángel por lle facían as esculturas, que tiña un equipo detrás. Claro, naquela época todos xa. tiñan un equipo, pero sí que é verdad que tuveron que empezar a facer eles as obras en algún momento e obras boas que teñen son realmente deles. Xa, xa. Despois outras, como pasa con todo, pois pudo ser dun aprendiz que lle saleu unha cousa increíble e adjudicouso el como eso, como fixaron todos. Bueno, Pero- se queres tamén, agora damos un matiz a Mona Lisa. Que, o Tamén. sea, que é outra puta mierda Sobrevalorado, super sí, famosa, no. pero que ten, ademais, tío, é que alguén, o sea, como unha persona como moi serena e tal, o Sí. sea, ten cero valor expresivo, e técnicamente tampouco dis, guau, que realista, nin que fondo, nin é como a Velázquez que din, joder, Velázquez parece que pintaba Sí, o aire, non sei que. sí. No, non ten nada de nada, tío. Pero que eu é creo- super famoso. Eu creo que a veces a xente eso, dalle moitísimas voltas, non sei se con fundamento ou non, pero cando unha persona se obsesiona cunha obra, imagina, estou obsesionado con esta botella de auga, non? Entonces empezo a dicir, buah, é que se te fijas ben, ten estas líneas por aquí, pero esta ao chegar aquí abaixo está un pouco, o sea, lixeiramente curvada, porque representa, non, o ciclo da vida e tal. Sí, sí. Entonces ti igual tamén te empezas a paranoiar e a pensar neso dicindo, buah, pois igual é verdad. Pero é un puto vaso de auga, sabes o que che digo? Sí, sí. Entonces a veces que as pinturas, bueno, con todo o arte pasa así. É que a Mona Lisa, claro, empezaron co tema de non saben se é home, muller, se podía ser a parella ou amante, non sei que, e se tiña un velo de fondo que se vía, sabes? Entonces a xente empezou a dar voltas e voltas e voltas e creouse aí como unha aura mística que A fixo ver. super interesante, que igual o é, pero bueno, despois, claro, velo en persona e dis, bueno,
Ademais é que hasta é pequena, en plan, normalmente Sí. os cuadros son moi grandes e tal, pero a Mona Lisa é nada, é pequena. Sí, que o típico que se non tuveras nin idea de arte tela aí posta e ninguén mira vela. O sea, literalmente é un traballo de Bellas Artes de primeiro. Sí. Que literal, A ver, técnicamente está ben, pero Sí, home. pero é que hai artistas moi bons. O sea, por aí que é adiante. de Da Vinci, non? Sí. O sea, Da Vinci... Da Vinci é un personaxe para falar durante todo o podcast. Buah, é que literal, porque Unha como mente vena increíble. artística e logo como vena máis técnica e ingeniera destas movidas todas que tiña diseñadas, os girocópteros e os tanques, o Vai. sea, tiña como diseñara como un tanque que iban os cabalos dentro e giraba, buah, unhas paridas que flipas. É que a min tío. chama a atención ese tipo de personas, non? Que pensa totalmente fora da caixa. Xa, tío. Que como, sabes, como... Buah, en esa época, Claro, que... como te chegas a imaginar cousas e a facer prototipos de cousas que non existen nin hai nada parecido? Porque eu podo coller un avión e dicir, pois mira, en vez de poñer as turbinas estas, pois igual se lle poño hélices, Xa. sabes, está guai. Pero é que Xa conoces os dous Aí está, conceptos de claro. hélice, de turbina e tal, pero daquelas, no. no. É que, en fin. Bueno, Que gilipollas. por eso, que me parece increíble a xente que pode pensar tan fora da caixa e non facer, Sí, facer sí. esa cantidad de locuras. Bueno, así falando Dime. un pouco de escultura antes de pasar de tercio Sí. e tal, a ti os poemas objeto Sí. molanche. A ver, Porque é un pouco ese rollo do medio vaso cheo de agua, iso é un poema objeto, sí. sal? A min parecenme guais como exercicio A ver- de entretenimento, non de como para facerte pensar. Non non sei, sí, é máis ben como un exercicio que como algo realmente artístico ou productivo. Que a ver, hai artistas que só fan poemas a obxecto. Xa. Pero non sei, gusta a xente que fai cousas que lle dá unha volta máis que un poema a obxecto. Simple. Claro, que un poema objeto, sabes, ao mellor eso, pois técnicamente non aprecias nada sobresaliente, pero é pois como o contrario, non é como unha idea Sí. expresada con objetos e tal. Sí, a ver, realmente sí que define, entra un pouco, non, na definición de arte, Sí, de sí, algo sí. que te fai pensar, e que te Claro. fai... Sí, a mí. Por iso é bastante interesante, é unha cousa fácil de facer. Eu creo que todo o que nos faga pensar está ben. Sí. Que nos faga darlle unha volta de tuerca á vida. Bueno, pues nada, se queres seguir cambiando de tercio e tal. Pois sí, vou facer aquí... Vai comentando. Bueno, pois mira, por exemplo, un apunte que temos aquí e tal, a ti, por exemplo, por que che parece, o sea, que che parece isto de que ao mellor pois un desnudo, Sí. pois un rollo unha fotografía tal, sea como moi polémico e tal, e ao mellor, pois eso, hai un montón de cuadros que son realistas que teñen desnudos e que están como moi aceptados, sabes? A min é que me costa un pouco entendelo. Claro, a ver, aquí gustaríame puntualizar de se é fotografía artística ou se é unha fotografía con máis componente sexual propio, non? De como algo máis pornográfico, digamos. Xa. Porque hai, sabes? Pero realmente sí que está peor visto, non? Unha fotografía, imagínate, dun posado desnudo que é unha pintura hiperrealista dun posado desnudo. O sea, eu teño aquí, imagínate, na parede, unha pintura hiperrealista desnuda. Bueno, é que... E a ver, podes chamar a atención, pero dis, buah, pois que pintura máis guai. Sí. Pero se é unha fotografía, dirán, buah, menudo degenerado que fai con a tía en Menudo bolas. pallas. É que sí. Pois literal, É curioso, pero pode ser o mismo. Pode ser, sabes, a pintura desa fotografía que vai parecer peor a fotografía sempre que a pintura. É moi curioso. Non sei Bueno, por qué. igual volvemos ao mismo de o simbología do arte, non? De tes unha foto dun desnudo, pero se tes un cuadro e tal, dis, buah, que tío máis sofisticado, que estatus, que Claro, tal. aparte se pensa realmente é o mismo, pero son dúas sí. impresións en papel ou en lienzo. Unha fixo unha máquina, outra fixo unha persona, pero realmente non ten máis componente... Que un é máis caro que outro. Seguramente. Bueno, depende do fotógrafo, depende do artista, pero se é hiperrealista seguramente é máis caro que a foto. Sí. Home, ten que haber pezas de fotografía rollo... O sea, ti que opinas desto dos desnudos no arte en xeral? O sea, pois eu, eso, tío, que como que están moi normalizados dentro de do que sería algo pictórico, non? Cuadros e tal, está como... Bueno, pictórico tamén é unha foto, pero como
eso, un dibujo, pintura, están como guai, sabes? Sí. Ti É como estético, non? Historia Así del arte primeiro de bachiller e tal, todo tes eso. aí 50.000 cuadros de tipas desnudas e tal. Sabes? Non pasa nada e tal, é como, sabes? Xa, Non pero te chama a atención. Pero se tes un montón de fotos de tier desnudas xa eres un pouco preocupante, non? Sí, a ver, eu que sei, eu creo que ao mellor porque unha fotografía tampouco lleves ese nivel técnico, non? Que ao mellor, pois nun dibujo hiperrealista Xa. dis, é que isto é a polla, tal. Igual che parece como máis morboso, non? Un pouco Sí. A ver, eu que igual creo que tamén, por exemplo, hasta que punto ti, cando ves fotografías, rollo, eu que sei, de fotógrafos famosos e tal, dis, que ben está o contraste, o fotómetro está perfecto, non sei que, no, miras e dis, a imagen en sí é impactante, ou a imagen en sí gústame. É máis a imaxen, claro, que é o apartado técnico. Claro, Ao final, con que o resultado sea hai bo... moi pouca xente capaz de apreciar o apartado técnico dunha foto. Claro. En cambio pois eso, dun cuadro ou dun dibujo tal, canto máis se parezca a realidad, Sí, máis o aprecies. O sea, ti és capaz de apreciar eso. sí, sí, Entonces, que é por verdad. eso, Igual tal. tamén é un componente de ignorancia, un a veces, non? Sí, home. A ver, pero a arte ten que ser democrática, non? Para todo o mundo e tal. Eu entendo que sí, tamén podemos entrar nese debate. Sí, porque... Para mí, sí, para min é un factor fundamental no ser humano, non? Porque ao final temos un cerebro que a capacidade de imaginar, de crear, tío, de crear, flip. Entonces pareceme como algo que como factor diferenciador na especie temos que potenciar e mostrar. Porque ao final se só nos ceñimos a vivir de forma pragmática, e bueno, imos sobrevivir, non? Pero non imos ter máis nada, non? Que faríamos eso si en pintura, cine, escultura, música? Que de momento Sería unha vida bastante aburrida. Sí, estamos centrándonos aí moito en, pois eso, no... En arte clásico, máis ben, non? Pero é que, tío, parece algo inherente ao ser humano, en plan, porque as pinturas rupestres, tío, que cojones, Claro. tío? E dibujaban que te cagas, tío. Sí, a en ver, plan... sí, realmente, claro, é que temos que pensar que non tiñan o sea, non tiñan fundamentos de debuxo nin de nada. O sea, nós agora desde pequenos, se te fijas, pois dinos, pois mira, enséñanos perspectiva, non? Claro, Rollo, o punto de fuga, non sei que, tal. pois dinos, mira, pois a cabeza do cabalo non pode ser máis grande que o corpo, Xa, sabes? xa. Pero de primeiro que che sale, non é como facer un pouco, gravatear un pouco, facer cousas máis deformadas e así. E sí que é chamativo, non? Que fixeran iso daquela época. Tamén igual tiñan outro componente como un pouco máis de, se debuxo isto aquí, pois igual tiño sorte na caza. Se... Bueno, igual máis que sí, de formar, non creo que fora artístico como tal. Claro, non polo propio disfrute, senón a mellor con un sentido ritual de algo, non? Sí. Pode ser, pero que ainda así a mí pareceme increíble, tío, porque ti ves unha pintura rupestre e ves perfectamente, isto é un ciervo, isto é un búfalo, isto son os cazadores, tal, sabes? É que é puto increíble, que eso pasou fai 10.000 anos, que chegara tío. a nosa época. Eso é Tamén. increíble. Que me manden un enlace desa pintura, a ver xa en Amazon. Sí, literal, tío. Bueno, ahora pasamos un pouco máis a vida moderna, non? Cine. La vida moderna, sí. Que tipo de cine che mola? Que serie, peli dirías así que te conmoveu? Tío, home, non sei. Que peli me conmoveu? Boa pregunta, non? Eu creo que a única o sea, porque digo sempre é o mítico de con que peli choraches e tal. Sí. A min $1 Million Baby e tal, Xa, sí que dá... a min jodeume a Cristo, Joder, É que- en plan, que quere morrer, sí, hostia, sí, deixade é bastante- morrer dunha puta vez, que me dá un chungo aquí. Para ainda hai nada, me estuveches contando o anime de Cyberpunk, non? Sí, bueno, o anime de Cyberpunk é tamén moi triste. Que agora está moi en auge tamén, non? Que ao final antes era... O sea, dabas asco se vías anime e agora é como ser guai. A ver, porque, joder, ao final é como todo, Democratizouse moito tamén. Democratizouse, no, pero eu, o sea, eu, Sí. tío, vemos anime, pero que vemos o máis mainstream, Sí. sabes? Non somos aí de Pero nicho ainda que así- veo 70 animes e sabe perfectamente tal, no. O sea, Pero ainda así, o sea... porque o anime é a polla, tío. Ti ves Sí. ataque a los titanes, tío, es que... Pero- Pero, joder, Oye, meu tío. irmán que me leva 13 anos, eu acórdome que vía animes daquela, sabes, cando, non sei, que desde que eu teño memoria, e tampouco non o decía, rollo, era como algo de decir, é que parece que non me lavo nada. Se, Hostia, xa daqueles, tío. claro. Pero, por exemplo, nosa generación, todo o mundo vía Son Goku, sabes? Sí, pero non... Non teñamos a concepción de que era anime. É que claro, Xa, os Son sí, Goku sí. eran os debuxos da TVG. Sí, literal, Eran debuxos, e realmente a TVG estaba chea de anime.
Depois, claro, empezaron a meter Evangelion e eso xa empezou a ser un pouco máis duro. Que opinas de Evangelion? A mí non me gusta nada. Nada? A mí Tío, sí. A mí sí. Tío, A mí pues, Evangelion como arte mólame porque iso faime pensar bastante. pero a nivel estético, non? A nivel de todo. A mí Evangelion non É me como gusta era nada, unha tío, porque fumada. ao final, como argumento de toda a serie, es una referencia a la Biblia. Sí, ¿Sabes? O sí. argumento de toda a serie non sei que da Biblia. Sí. Ademais, tío, Evangelion, tío, é moi grotesco e bizarro, tío. Non sei, a mí non me molou moito. Falando de grotesco e bizarro, que opinas das pelis de terror? A ver, eu tampouco son un gran fan, non? Gran Porque amante, eu non? xa sufro moito na vida como Xa. para ver unha peli e cagarme vivo. Pero, bueno, hai algunha que me gustou. As de Paranormal Activity a min Esas están molan. ben, sí. Pásame un pouco que, o sea, é como que me parecen entretidas. Creo que cumplen a función de entreterme, pero non é unha cousa como moitas pelis de drama que me fan Xa. pensar despois de... É como, vale, acaba unha das pelis de Paranormal Activity e, pues nada, outra cousa. Vou cenar e vou para a cama e durmo como un Sí. lirón. Pero eso, non teño o componente de algunha peli de drama... Claro, a ver, ademais normalmente por X ou por Y as pelis de terror teñen unha tendencia máis elevada a ser unha mierda, Sí, sabes? sí. Ao final é como que perden moito ca trama, non sei, son moi básicas na historia. Sí. Pero bueno, que máximo respeto sempre. A ti gustan as pelis de terror? Non especialmente. O sea, procuro ver un pouco de todo. De feito, creo que o que menos vexo é a comedia. Porque pasa yo mismo co terror, e aí tamén cada É que- zurullo polo medio. é que, o sea- Adam Sandler, ti que che parece Adam Sandler como actor? Bueno, Vai, que a mí non me fai nin puta gracia, tío, é que hai é que ir horrible. O igual que Jim Carrey, Pues Jim Carrey, mira que habrá xente Sí. que diga que é a puta hostia. Pero Jim Carrey fai de Jim Carrey en todas as putas Sí. películas, en plan, bueno. A min- A máis distinta é que na que fai de Grinch, porque é o Grinch, Sí. xa está. a min mólame bastante Adrien Brody ou Leonardo DiCaprio, tamén me gusta moito. Will Smith depende como se porte. Bueno, Will Smith, mi madriña. Despois, a ver, hai pelis de terror e así un pouco máis psicolóxico que me parecen boas. Como Sí, joder. o exemplo, como Mártires, por exemplo, que é unha peli francesa que me parece bastante interesante tamén, é bastante gore, o sea, podedela ver, pero bastante heavy, que ansi é bastante escrupuloso, mellor estar quieto. Pero entra aí un pouco no estudio de onde chega o sofrimento humano e tal, a trama é interesante, o que pasa é interesante, vai te enganchando e creo que ben, o sea que sempre hai algunha que se zafa. Vai, eu nese sentido, tío, se no rollo gore como Saw e tal, digo tamén, joder, que No, pero esta non é necesidade. deste tipo, é como unha peli que che causa como moitísimo rechazo ao vela, Xa. pero non ves a un tío cortándolle a cabeza cunha motosserra, o mítico de Xa. Saw ou de, sabes, de amputacións así heavies que xa hasta me pega a risa ver esas cousas, porque mo creo tan pouco. Xa, Este xa. é como que te ten en tensión. O sea, eu recomendo chovela. O sea, recomendo chovela porque é realmente boa. A ti que che pareceu, por exemplo, o final do Perfume? A min... Bueno, o Perfume en espectacular. sí como película, porque é que é super grotesca tamén, é A min- como super sucio todo, super asqueroso, super bizarro, Pois o super que falamos raro, no arte, tío. non? Que Xa, habrá genera xente en que lle ti unha guste, tío. sensación de rechazo e de angustia que me parece increíble. A min encantoume, sinceramente. El Perfume? El Perfume me Buah, encantou. Pois a min... E a parte final pareceme apoteósica. Pois a min... No, É que é moi bizarra, tío. Claro. É que é moi bizarra. deixache mal corpo, non? É o mítico de... Eu igual son moi enorme, non? Pero non sei, tío. Sí. A min Perfume nada. E top series, que dirías? Top series... Vikingos, la puta mejor serie. É bastante Nah, boa. pero eu que sei. No, pero fora, Breaking está moi Bad, ben. igual. Breaking Bad, igual cando sale. Ou Los Soprano tamén, por tirar Tamén, de... Los Sopranos. O que diría o 90%... Está aquí dicindo Os Sopranos. Sí. O que diría o 90% da población, Breaking Bad, Los Soprano. Eu vou ir ao mítico, a mi Juego de Tronos tenme É que Juego de Tronos, tío, pois eso, como que parece que ao ser tan mainstream perde un pouco do valor que ten, tal, Sí. pero que é a puta polla, Pero que tío. Juego de Tronos eu empecé a ver, recomendaranme cando non a estaba vendo nadie, cando salira. E dixérame meu irmán, oiches, mírate esta serie que está bastante ben. Eu, sin expectativa ninguna, empecé a ver unha serie así como moi tranquila e tal, e de repente empezaron a matar xente e digo, ostra, pues, igual está ben. Todos gichando. E despois, bueno, claro, apoteósico, se na viste de la que ver. Sí, no, a ver, Juego de Tronos está moi ben. Sí.
Joder, House of the Dragon, que tío vímola, tamén... Unha precuela bastante ben traída, Sí, Buah, señor. Non como El Señor de los Anillos, que non sei que fixeron, pero... Eu vin foi 15 sellante. minutos, non me gustou, parei de vela, despois, en plan, navegando polos internet, solo Sí. empecé a ver críticas negativas, e Sí. eso foi alimentando o meu teu odio, rechazo, Eu non soportas. e xa está, tío, acabouse. Eu vin anteira xa por cabezonería. Sí. Dixen, pois agora teño que vela toda. Sí. Pero en plan, é que chega que non ten nada que ver con Tolkien, o sea, que é totalmente inventado, No, tío. pero... Bueno, que o sea, eso xa me dirás, como se eu lera a Tolkien, non? O sea- Pero sí. Bueno, agora pasamos ao outro tema bastante polémico, o apartado musical. Musical? Sí. O sea, que che parece a música actual? A ver, eu tampouco quero ser... Hai como moito hate, e todo o que é novo como que causa rechazo e tal. Sempre hai o Estou de mítico acordo. que che di, no, pois como Queen non hai Sí. nada, como ACDC non hai nada, non sei que, tal. E a música actual é o reggaetón, eso é todo unha mierda. Eu que sei, tío. Ao final... se lle gusta a todo o mundo e a ti no es Claro. tío que é raro, sabes? Eu que sei. Sí, eu creo que volvemos un pouco a comparación ca pintura, do apartado Sí, técnico. sí. O sea, claro, a xente parecelle mellor un cuadro como moi, sabes, molalle máis un cuadro realista. Bueno, parecelle mellor un cuadro realista que un cuadro así máis abstracto, como o de Rothko, non? Sí. Pero aquí na música pasa un pouco o mismo. Parecelle mellor mellor técnicamente, bueno, será, pero parecelle mellor unha canción como moi ben composta, moi ben hilada e tal, que é unha canción de reggaetón calquera. Pero realmente pode che gustar máis a canción de reggaetón e evocar en ti máis sentimentos que unha canción de Vivaldi. Claro, ou que simplemente Aínda que a este- disfrutes máis, que che guste máis, sabes? Claro, está claro que a de Vivaldi pois estará moitísimo mellor composta que unha canción de Bad Bunny. Pero igual a mí me chega máis Bad Bunny que Vivaldi. Home, sí, seguramente. Solo Xa. por contexto histórico. Sí, ao final tamén un pouco no que imos criados e nos van metendo polas orellas. Que a ver, tampouco é o meu caso, o sea, non son moito de reggaetón. Gustos personales, que? Como andas? Eu escoito... eu que sei, hubo unha época que era moi de metal, non? Pero Sí. ahora... Só escoito... totalmente antisistema, Lofi hip hop e... Bueno, increíble eso, Todo chill, tal... Sí, eu teño que apagar a miña mente, non? Revolucionala para arriba. Eso, o do lofi hip hop tamén é unha cousa curiosa, o sea, Vaporwave. é como degradar, non, é como degradar unha base Sí, e que poñela lenta. e que sea increíble. O sea, a mí pareceme de locos ese estilo. Sí, é como eu se colles un cuadro e un borronas. Sí. E dis ti, pois agora mólame máis. Pois sí, Sabes? sí. É ese tema. É literalmente iso ca música, Sí. Ti que música che mola? Eu que teño, o sea, o meu Spotify é un caixón de jungla. todo, é a jungla. O que menos teño é reggaetón, o sea, considerando o reggaetón como o reggaetón clásico de Don Omar, así un pouco, non? Bueno, pero o reggaetón clásico igual hasta ten ao mellor un pouco máis de estigma co actual porque, joder, o reggaetón ten como o reggaetón vello ten ao mellor esa movida de como de movimiento cultural, non? Como Sí. o rap en Estados Unidos, pois o reggaetón en Latinoamérica, non? Sí. Como que eso... O que pasa que a min como, claro, a nivel eso técnico e artístico tampouco me parece gran cousa, entonces a mí non me chega. O sea, non me gusta estar polo día escoitando reggaetón. Xa, a ver, a mí... Como que si non me que hai gusta, cancións pero- de trap que sí que me evocan un pouco máis, non? Dame un pouco máis de vidilla, o reggaetón non me chega tanto. Despois escoito, pois, de todo. O sea, escoito desde música indie, rock, calquera cousa que me botes. Claro, bueno, que tamén che digo, pero a línea entre trap e reggaetón cada vez está máis difusa, porque, Sí. o sea, trap que como a nova escuela de rap É reggaetrap, é unha cousa mezcladísima. Claro, Bad Bunny que é reggaetón ou trap, sabes? Eu que sei. Depende. Como Pois que unha- Bad Bunny que é o Michael Jackson Sí. da nosa época, o sea, literal. A min, a min pareceme boísimo Bad Bunny no que fai. Sí. No sentido de que, sabes, o sea, para min elevou un tipo de música como moi alto, fixo que lle gustara a un montón de xente, fai cousas distintas do que fan o resto, porque agora é difícil innovar dentro do trap, porque ao final está facendo todo iso mismo, sabes? Eu collo este micro, poño aquí a soltar así unhas palabras sin ter puta idea do que estou dicindo, meto unha base e está de puta madre. Pero Bad Bunny, non, o sea, creo que leva un punto Innova, máis alá, sí, sí, creo que sí. Por ti me subo en el carro e me Ainda que- 120. Claro, despois ainda que, eu que sei, pois sean as letras sean de dudosa calidade e tal, pois se as metias ben, mételle bases moi interesantes. A ver, claro, eu nunca escoitei unha canción de Bad Bunny e dixen barras, cabrón, Claro, barras. sí. No, na puta vida. A ver, nin- cada cousa é para o que é, tamén o Sí, teño claro, hombre, sabes? sí.
Bueno, e que opinas de, que sei, por exemplo, o rap? O rap. Pois tuve bueno, tuve na miña adolescencia a miña época de Porta. En serio? De Nach. Tío, sabes? joder, eu vira en The Wild Project e tal, Ajax e Pro que odian a muerte. Bueno, que xa Sí. é como el moi Eu odiado e tampouco tal. entendí moi ben, non sei. Pareceme... Pero joder, bueno, hasta certo punto eu entendo o seu punto de que eso, para eles o rap, pois, é a cultura hip hop, non? Pero elevalo a un movimento social, sabes? Porque eles, claro, eles decían que un neno rico non pode falar de pobreza, de calamidades e tal. Por que non? Se poñemos ese estigma, o sea, solo os, imagínate, solo os negros poden falar de racismo, solo as mulleres de feminismo, bueno, feminismo non porque é igualdade, pero xa me entendes, non? De solo as mulleres poden reivindicar o feminismo, solo, non sei. Sabes o punto que che digo? Que eu creo que todos deberíamos poder falar de todo. Pero é que non é real, en plan, o que conte Porta, sabes? Pero que é o arte? O arte tamén é unha ficción. Sí, non bueno. É... Sí, non, sí, o que facían os artistas, o que fan os artistas casi nunca é real. Son invencións, son paranoias. Porque non podo facer unha canción eu sobre, non sei, sobre unha nena pequena sendo eu un home adulto. Podo falar dunha nena nigeriana na miña canción desde o seu punto de vista e eu ser un hetero básico, sabes? Caucásico do primeiro mundo. Sí, en plan... O que sei, tío, pero bueno, como que é outra cousa que valorar máis, sabes, se ten un fundamento, non? Se eu escoito a Ajax e Pro que aí dicindo, la vida é unha mierda, non sei que, tal, sabes? Pero moitas veces nin o sabes, porque eu que sei, eu de adolescente non sabía a vida de Porta. Xa, bueno, nin ti nin nadie, porque claro, non que sei se era un parguela, se era o puto amo, o sea, se era rico, se era pobre, non sabía nada dese tío. A min, bueno, me gustaban máis cancións daquela. Gustábame Nach moito tamén. O sea, efectos vocales. Sí, era como, parecíame moi, técnicamente parecíame moi épico, así todo moi rápido. KCO tamén tive unha época... Hostia, o KCO sí que na puta vida. Pero efectos vocales, mítica canción que che pasaban por Bluetooth ou móvil. Que che collía unha canción. Sí. Bueno, xa entramos no mundo boomer outra vez. Sendo generación Z. Bueno, é que nós somos... Eu son un boomer de corazón, Bueno, hoxe que te vexo jodido, deixaremos un pouco o tema do arte aparte, non? Eso, como queires. Entramos un pouco en tema de psicología. Que che parece? Perfecto, porque estou bastante jodido, fazme aí unha Entonces, sesión. ahora, sí, se queres séntate no sofá vamos tomar nota. É que collemos aquí unha serie de apuntes que nos pareceron interesantes de psicología, de falar sobre eles. Volvemos ao mismo, pois sin moito criterio, pero vamos intentar aportar, non, a nosa opinión de merda. Sí, no, pa diante. Non che pasa a veces que tes como unha anticipación negativa das cousas? Sí, o sea, pensamiento catastrófico. Sí, o sea... Todo lo que pueda salir mal va a salir mal. Sí, que opinas disso? O sea, inténtalo cambiar, deixaste levar moito, o sea, como te consideras? Eu son moi gallego para eso, eu me cago en Dios. Ti acabas o mundo mañán, non? E imos a pique, eu sei que o que vai salir mal, o que pode salir mal vai salir mal. Eu, joder, nese sentido hai que traballar nel, pero todo moi mal. Ti consideraste unha persona aí eso, que tes unha anticipación negativa? A ver, eu creo que non. O sea, pásame en certos momentos que sí, como todo mundo, entendo. Pero son como bastante optimista en xeral. Creo que é unha cousa que se nace así, pero tamén que podes traballar bastante. Xa, bueno, como todo. Claro. Pero bueno, pareceme jodido. É un rasgo cultural noso, de ser pesimista. Sí, que é moi cultural, porque escoitalo desde estar sentado ali detrás da cociña con teus abuelos e xa escoitas era mellor morrer aí. Sí, agora non ven, non chove máis, e aí van o cebolo todo, e non sei que, e bueno, o sea, literal, sí. Unha cousa terrible. Pero, bueno, sí que me parecía unha cousa interesante na que traballar personalmente, porque ao final non che leva a nada, non? Xa, bueno, anticipar todo o negativo. Eu que sei, tío, todo isto verá pois eso, do medo que teñas a X, non? Diz, isto como pase, vai pasar, xa te empezas a rayar. Sí, é como que tendemos moito a dramatizar as cousas. Non che das esa sensación de... A veces tomámonos as cousas moito, o sea, con moita máis gravedade que teñen. Incluso, a ver, realmente os problemas que temos no día a día son unha mierda.
Xa, bueno, porque vivimos no primer mundo, non somos... Non temos problemas reales, a non ser a morte de alguén ou que sei, un desahucio ou algunha cousa dese estilo. É que non temos problemas reales, pero sempre tendemos a dramatizalo, rollo, preguntan, che, que tal estás? Pues, eso, estamos tan centrados na nosa realidade que ao mellor pasa che calquera puta gilipollez se te rayas trastócate, tío, unha semana, tío. A min unha hora... Eu vou ao coche, rayan, me cago un dios esta semana, xa non hai lume de carozo. Xa me veño abaixo. Rompeche os esquemas todos. Sí, tío. É como que, o sea, quedas unha semana tocado por unha tontería. Queres sufrido? É que non considero que non sufro moito. Joder. O sea, non é que sea sufrido, non, o sea, procuro non darlle máis importancia ás cousas da que teñen. Xa. Creo que é a base de vivir tranquilo. Entonces, moitas veces fago o esforzo de decir, acaba de pasar iso, gente, rayaron o coche. E digo, me cago no momento, pois, jodome un montón. Pero despois digo, o sea, realmente, que importa que me rayaron o coche? O sea, que trascendencia ten? Xa, bueno, que tens que na miña vida. Bueno, tal, sí. Pois vale, pois podo gastar algo. Bueno, vai-me cambiar algo a vida, no? Pois xa está. O sea, intento levar os problemas un pouco por aí. E bueno, creo que pola miña forma de ser tamén dramatizo moito. O sea, non... Dramatizas? No, que desdramatizo moito. Desdramatizas. Joder, bueno, pois eso está ben, porque eu foi que totalmente ao revés. A ver, despois tampouco, claro, non podes caer un pouco non podes caer no optimismo tonto este de decir, que vai salir todo ben. Rollo, podes estar igual están caendo bombas e di, no, vai salir todo ben, non te preocupes. Rollo, imagínate, tes unha empresa e dis... estás, sabes, na mierda, en bancarrota, prendo cartos todos os días e dicindo, que eu creo que para a semana remontamos, chavales, isto é épico. Xa, sí. Sabes, ao final tamén hai un punto medio que eu creo que é no que se basa todo. Sí. É que, claro, despois é un pouco o sea, isto que estaba dicindo basas un pouco nun apunte que temos de, o sea, que é a falacia do coste fundido. Que vou ler a definición, que é un sesgo de pensamento que nos fai creer que unha situación laboral ou social que non vai sair adiante o fará en algún momento. Entonces, o sea, sabes, quería como o sea, faite estancarte. Sabes, é algo que a veces non nos damos conta, que ten nome, é que me parece curioso. Porque a veces é como que estar basando a túa vida nunha situación que non a cambias pensando que vai salir ben, xa, e non se move do sitio, e quedas estancado e acabache salindo mal. Xa, sí. En plan, bueno, eso é como, pois eso, o que falabas antes dun optimismo aí exagerado, non? Sí, ven un pouco traído por aí. Non sei se, bueno, pode vir por eso ou por outros motivos, pero... Sí, tal cual. A ti algunha vez te pasou eso, que creas que algo... Digo, isto vai salir ben, non sei que, ao final levaches unha hostia criminal. A ver... É que claro, volvo ao mismo do de desdramatizar. O sea, a hostia criminal non considero que levara ninguna. Claro, porque ti és así de ferro, pero... No, a ver, claro, o sea, non sei, nunca estuve debaixo dun puente, nunca tuve que ir pedirlle nada a nadie, entonces tampouco considero que fora unha hostia criminal. Pois estuve en desengaños como todo o mundo. Cal foi o desengaño máis grande da túa vida? O desengaño máis grande da miña vida? Pois... igual non podo decir por aquí, pero bueno, algunha cousa laboral e tal que houve por aí. Bueno, eso pasou a mí tamén, sí, Eu non vou dicir o nome da empresa, pero unha de aluminio moi grande. Mas aí cheiro desfeito, feito nesa época. Hostia, tío, eu aí foi cando me jodín a cabeza toda, Ti crees? Sí. Que foi eu máis ou menos... o punto de inflexión. Home, nunca tuve ben. Pero, tío... Foi o detonante un pouco. Tu era aí 2 anos eso, tío, que estudiara o FP, estaba aí remontando, estaba contento, tal, sacaba boas notas, pim pam, cheguei ali, todo unha puta mierda... Pero eu creo que é un pouco que lle pasa a moitísima xente actualmente, porque temos como unhas expectativas moi altas do que é a vida. Non che parece? O sea... Tío, é que eu non as levaba tan altas, pero... Claro, pero, o sea, andas vendo o resto da xente ou así, que moita vai levando ben as cousas, non? Que ten o seu traballo e tal, e dis, pois... Ou acabar de estudiar, pois non será tan malo. Claro, non será tan complicado. Claro, e despois igual chegas e topas con algunha persona pois que te trata mal ou non estás a gusto no teu traballo ou te das conta de que non estás facendo o que che gusta e dis ti, empezas a rallar de, vou en serio estar toda a miña vida facendo isto. Xa. Entonces entras aí nun bucle do que é moi difícil salir. Sí, tío, é que... A ver, bueno, eso pois é o que tamén falamos noutros podcasts e tal, tío,
Diste que temos as expectativas moi altas e hasta que punto é unha puta mierda todo, porque Tamén, coidado, A ver, Amigo, eso de traballar 8 horas ao día parece unha animalada. puta mierda A min- depende con que o compares. Pois antes esclavizábanse vivos, agora temos unha jornada fija que realmente temos un bon nivel de vida. Igual dentro duns anos, por dirá, mi madriña estos traballaban como negros, sabes? Xa. Como, no sentido da palabra máis, bueno, Sí, sí. metafóricamente, xa me entendedes, Entendo, tampouco Sí, sí, sí. non sí. tolear. Pero é que tal cual, tío. Eu... Tío, pero é que mira, eso é que non é certo, tío, porque que eu cando traballaba, tío, teño traballado de camarero, Sí. de limpiador e tal, que tamén traballo ahora de limpiador. Sí. Tío, que son chollos que, joder, son físicos, de camarero, tío, estás 12 horas de pé aguantando a xente e tal. Pero, joder, eu que sei, tío, falas cos compañeiros, e se tes bo rollo tal, falas se tes un vos jefes, tío, e dixe... tío, pois, sabes, ir onde o teu jefe, dicirlle todos estos putos collóns, e que el se diga, eu tamén, sabes? Porque ao mellor tamén está traballando ali e tal, como que te reconforta moito, sabes? En cambio, nunha empresa destas gigantes de mierda de aluminio, tío, tío, que hai xente que Que eres un número máis que unha persona, tío, non? que eres un puto número, que as condicións son unha mierda, que te fan facer un montón de horas extra, que todos os putos días hai alguén que marches en un dedo, que te queimar vivo, que é unha puta mierda, tío, e os compañeros ainda por encima, como as condicións laborales, son tan mierdas, tío. Claro, a xente está de mala hostia, sabes? Claro. A Non ver, é o mismo. É que non podemos deixar de pensar que o traballo é unha cousa na que botamos mitad da nosa vida. Realmente. Tío, cala, O sea, non me son recordes. moitísimas horas. Xa, sí. Entonces, ao final, sabes, se non tes un mínimo de... Se non estás mínimamente ben, pois pode ser realmente duro. Por eso que é que eu teño que parar de facer apología do comunismo, pero me cago nos putos empresarios de mierda. Home, mira, non hai un bo. Bueno, respétame un pouco, eu son así parguelín. Ti non tes a nadie traballando. Eu son parguelín. Ti non tes a nadie... Ti non te estás nutrindo do traballo de outra persona. No, do meu é bué. Xa bué. E xa me chega bastante. Seguro que a veces sale xa de ver. E xa aguantarme a min xa me costa a vida a veces. Hostia, pois sí. Tío, joder, é que ti cuidado, eres auténtico un modo tiburón, a túa propia empresa, tal... Sí, ojalá, o meu propio jefe mal, non? Bueno, joder, subsistindo. Como que mal, joder, a ver, ti pensa que ao final é o que falamos sempre. A ti non tes un jefe que te aprete... No, o sea, ti és responsable de ti para ben ou para mal. Claro, é que a min é o que me parece interesante. O sea, eu considero que mentras este contento co que fago, non é cómodo e tranquilo, Sí. para min é ter éxito. O sea, para min o éxito non é ganar 6.000 euros ao mes. Claro. Para min o éxito... Tampouco eres unha persona que digas, quero un Lamborghini, unha mansión, non. Claro, a ver, por querer, por destino, bueno, vale. Bueno, por claro. querer, pero... A mí se me cae do ceo, sí, pero Tal cual, non vou buscar nunca. É iso mismo, o sea, o meu objetivo na vida non é iso. O meu objetivo na vida é ter as miñas cousas básicas, vivir ben ca miña familia e... Sí, e xa está. E xa está, basicamente. Somos xente sinxela. Pois sí. Bueno, levamos 1h20 de podcast. Eu creo que deberíamos entrar agora un pouco na reta final, non? Cun aquí un datito, non? As curiosidades. Un datito da semana, a curiosidade galega da semana. Que me É unha sección increíble, tío. En YouTube tiñamos que cortar e poñer sempre a curiosidade esta, Sí, sabes? sí. Aí para promocionarnos, pero somos uns vagos de mierda. Básicamente. Bueno, temos máis chavo que facer. Sí, É o que bueno, hai. A vida apreta, non sei o que dis. Anda aí tirando do brazo, non te solta. No, bueno, esta semana xa che digo, estaba no paleolítico. Pois sí. Pois, falando do paleolítico e falando de ancestros, non? De que falábamos antes e tal, pois falemos da queimada. Un brebaxe antigo. Yes. Que che parece? Gustache? Ora Bueno, dar máis datos, a mí pero... gustame, pero cando que non te moi quente, pois Sí, senón... A ver, está ben. Está dulciña, non? A ver, a mí aguardiente, a mí gusta o café con jotas, non? Sí, a mí escaralla mo café. Que dis? A mí escaralla mo café Que buenísimo. Sí. Pero se é aguardiente da casa, se é do comprado, non. A me ver, se é da casa, peor aínda que sabe o doble de fuerte. O sea, No, pero a min... É que eu uso moi pouco alcohólico. É que Eu son sí, máis de tío. zumitos. Pero cal é a túa bebida destilada que digas, se teño que entromparme bebo isto? Buah. Se teño que entrompar... É que eu vivía cousas moi heavies. Vivía Red Bull Cacique, este tipo de... Alcohol 96 con Fanta. Ahora mismo o único casi que dou bebido
pero, o sea, non é destilada. O sea, é a crema de orujo, por exemplo, ou... O licor café e tal. Sí, eso bebo bastante ben. Pero... Bueno, pero xa aguardiente tamén, Sí, bueno, a base, pero realmente a graduación é ridícula en lugar de... Sí, é a base. Bueno, non é tan ridícula. Bueno, son, que, 15 ou... Ou 20, 15, 20. Sí, 20. Ou que se bueno, claro, eu falo deste de Porrela ou... Sí. O da casa ten un pouco máis de chispilla. Depende do ano, se é o viño moi bo, no. Se é viño malo, aguardiente bo. Pois o tema, eu pensaba que a queimada era como algo... O sea, a queimada como entendemos agora que era algo como super antigo e tal. Pero despois, claro, estuve mirando e resulta que ten orixe na Idade Media, que lle chega vendo antigo, pero non é celta, non? Xa. Que é o que nos mola pensar. E iso resulta que ten... A ver... Eu pensei que era unha invención dos do bloque. Claro. casi, despois iremos a iso. Pero resulta iso, que ten a invención na Idade Media cando se inventaron os alambiques, basicamente. Xa. Porque non había bebidas dese tipo antes, o sea, non había que destilala. Claro. E os celtas de destilación pouca, non? Casi máis fermentar é o é. Claro, fermentar, sí. Que tomaban cerveza. E o tema é que, bueno... a ver, dice que pudo haber un brebaxe un pouco máis antigo do tipo que tamén que farían os celtas unha especie de conxuro e así, pero bueno, nada que ver co actual. Xa. Porque resulta que o conxuro actual fixeron en Vigo no 67. Joder. Claro, que aí perdeu unha máxia toda xa sentiu, pero a ver. Bueno, que claro, o que fan como un xuro aí cude, cabra, sapos, non sei que, o tipo aí catal aí, é claro, ti estás facendo unha parida mental aí con un celta, sabes? Sí, pero ao final nada. Pero ao final, no. Bueno, pois resulta que joder, que ser medieval tamén, hostia, pero... Sí. Pero o que é o conxuro como tal, non escrito, o de moito, bueno, coruxas, sapos e bruxas, tal, ese, pois, fixo Mariano Marcos Abalo. Hostia, que grande. O sea, un vigués no ano 67, que de feito tuvo que registralo máis adiante no 2001, porque o sea, a xente estaba yo copiando todo o mundo porque lle molou moitísimo e dixo, home, a ver, pero que pasa aquí, que eu non estou ganando nada desto. Porque realmente é un poema larguísimo. Claro, que é un poema, tío, que sabes, o sea, fixo ben, a verdad. Claro, o sea, bueno, sí que... A ver, eso, que este é o actual, pero na súa época, pois, había outro tipo de conxuro, así un pouco, bueno, máis antigo, que tamén sería, o sea, se pensa que sería do mesmo estilo e representaría os 4 elementos, que serían a terra no pote de barro, a auga, que, bueno, xa é auga ardente, que é o que representa que se funde ca terra, non? Así un pouco o de remexer e así. Despois, arte conceptual, volvemos. Sí, volvemos ao arte. Despois, o aire, que é que cando levantan, non? Un pouco o cazo, o lume e tal. Despois, o lume, que é o principal, que é o que purifica a alma daqueles que o beben, este brebaxe. Facemos un día unha queimada en directo. Eso moito. gustaríame moito. Bueno, perdona, sí. Sí, gustaríame moito. E despois chamou má atención porque, claro, o sea, hai como o dito de que se debe beber a queimada con criterio. Porque o primeiro trago, o sea, a primeira taza, purifica e protexe a alma do meigallo. A segunda, alumea e despexa o camiño e a mente. Pero a terceira, xa quenta. Entonces, e desperta pasións. Entonces xa te está avisando de que estás ás portas do inferno. Hostia. Pero que bonito todo, Pois sí, é algo así como moi poético. Sí. Pero bueno, está ben tamén. tamén. Xa o que conxuro ese tal, é que ten un punto de artístico, poético. A ti non che pan un pouco os pelos de punta, ver así de noite facer a queimada co conxuro, se está ben. Agora tiñame máis verito antes de que me estriparas todo. Pero sí que é algo bonito, joder. Eu iba con outra idea, claro, dicindo, pero despois que eu usame a plomo dicindo, é que fixo un vigués no 67. Xa. Pero bueno, que non quite a máxia porque antes, eso, desde a Idade Media pois facíase algo dese tipo e sigue sendo, de feito, sigue sendo un pouco dos rituales paganos que quedan actualmente. Hostia. Considerado como actual pagano, así que, tío, que rituales paganos poderá seguir habendo hoxe en día? Que ti digas, isto ao mellor ven de eso, dos celtas ou dos romanos ou de su puta madre. Non se me ocurre nada. ¿No? Claro, que ao final é todo como... Vennos agora todo ainda como moi medieval aquí. Non, sabes, tan antigo porque diste, non sei, a fogueira de San Xoán. Pois é como... Xa, bueno, pois a fogueira de San Xoán... Pero non é como máis católico, parece a min. Rollo... San Xoán.
Salta a fogueira de San Xoán para que non te morda cadela nin can. Xa era o que se decía, bueno, o que se decía na miña aldea, non sei, ao mellor Sí, sí. Ti fixeches algunha vez o historia este de coller as ervas? Sí, todos os anos. Sí, miña nai estaba a tope con eso. É o ben que cheira pola mañán. Dá gusto. Fresca, tal. Estou fresquísimo, Son 7 ervas, non? 7 ervas de... Bueno, puta idea, yo. Flores. Non sei exactamente cales Eu son. non facía, Bueno, o tema, que hai que coller a auga, non? O día anterior, poñer as flores todas aí un pouco a macerar e pola mañá lavarte a cara con esa auga. Ese é o tema. Pero pareceme super interesante este tipo de costumbres. Sí, a min tamén, o sea, desde un punto de vista aí social, etnográfico, tal... A mí todas estas paridas patrimoniales parecenme a polla, É que a veces pasámonos un pouco de racionales, non crees? De decir, deixamos un pouco de lado estas costumbres por decir, que non teñen función ninguna, para que vou facer iso? Vou perder o tempo indo buscar flores, sabes, para poñelo para o día seguinte, para nada. Pensamos agora como moi pragmáticamente, é unha cosa que me dá un pouco de pena. Sí, pois é verdade, eu penso como a ti, tío, pois hai cousas que joder, o sea, me cago en Dios, e con mellor estas movidas vas a perder no tempo, pero os putos toros, aí están, me cago en Dios, chavales. É que tal cual. Saltar a fogueira de San Xoán e non vayades aos putos toros. Literalmente. Hostia, é que literal, Eu creo que ao final despois estas cousas son as que che quedan tamén moito de pequeno, non? Que eu das cousas que máis recordo é iso de facer ese tipo de cousas con miña nai, ou iso de saltar a fogueira de San Xoán, de facer a fogueira con todos os veciños. Sí. É algo que recordo con moitísimo cariño que outras cousas, o sea, que outras cousas ataque de nostalgia, tío, sí, vamos pero morrer, 200%. Sí. Xa hoxe estar bastante tocado, vou te fundir totalmente. Pero sí. Pois eso, tío. Tal cual, que se perdan pois esas costumbres, non? É bastante triste. Sí. Bueno, tamén, claro, teño aquí unha cousa que sobre a queimada que originalmente utilizábase mel no sitio porque agora a receita da queimada é botarlle azúcar blanco, botarlle ralladuras de limón, naranxa, graus de café e bueno, xa os así os máis modernitos botanlle algunha frutilla e tal para facelo máis tropical. Bueno, eso cada un, sabes? Pero antes de queimada. Claro, antes o tema era que se lle botaba mel, porque xa non existía o azucre, e tamén representaba un pouco a solidaridade e o traballo, porque é como fruto das abellas. Bueno, todo tiña como a súa simboloxía. Antes había colmenos en todas as casas, en plan, o meu abuelo tamén dito que a veces almorzaban en vez de leite, collían agua con mel e quente ao carallo, Bueno, miña abuela ainda toma o café con leite con mel. Café con leite con mel? Sí, ou café solo con mel, depende. Sí, bueno, normalmente café un colega solo. do meu abuelo tamén tomaba o café solo con mel, Está bo. A mí gustame o azúcar blanco, ese que dá cáncer de colon, a mí azúcar blanco e aguardiente. Ese es lo mejor. Temos un apunte aquí por detrás. Algo dulce que din que tomaban o pai, polo menos, facía o leite, fervía e a tona por encima do leite iban agardando, pouco a pouco facían como unha especie de manteiga para facer torradas. Sí, é verdad. Non sei, vos os pais. Bueno, ao final, comida de aproveitamento tamén, non? Sí. Porque esa tona ahora tirámola. Sei que estaba bo. Xa que quedaba... Bueno, eu tomaba cando o mítico A mí non me importa, leite, a mí non me molestaba nada. Pois hai xente que lle daba como moito noxo e tal. Eu odio. Sí. Bueno. E bueno, que temita máis que queres sacar máis por aí? Bueno, Vamos pois... hora e media, senón imos pechando, que igual se por fai demasiado. Se non vamos pechando o carallo. Pois veña, un placer xente, non? Bueno, mi gente del YouTube, seguídenos en redes e nada, bueno, ao final Twitter vámoslo cancelar, Sí, comprou no Elon Musk. Eu estou ti non concordas con ese capitalista un empresario, hai que tirar con el. Non vou participar na súa empresa. No. Me niego. Xa tuve... Por vai mandar pagar o verificado. Vai me mandar pagar o verificado. Non bueno, creo que xa o quitou, pero xusto cando entrou puxo que había que pagar o verificado. As contraverificadas. Pois non. A ver, iso é do que che gusta a ti, non? Sacarlle cartos aos ricos para pagarlle aos pobres. Pero como? Que el... As contraverificadas tiñas que pagalas. Claro, pero entonces estás lle dado cartos a él. Bueno, xa, pero está yo quitando, que sei, a Rajoy. Bueno.
Bueno, un pasito quedou, pero bueno. Sí, sí. A ver se teremos tamén invitado. Hai que imos En mirando. Navidades... Igual guardamos unha sorpresita. Sí, en Navidades aí vai ser cando Veño a fuerte. vamos traer máis xente e tal, porque é cando a xente está máis libre, bueno, podemos organizarnos mellor. Claro. Temos que mellorar tamén o apartado técnico, porque no última vez que veu invitado, bueno, pois cando veu Jessica, Sí. había un pouco de eco tal, temos que ainda Estamos pulindo. Estamos, sí. Como é a frase que refinando. dis sempre? Perseveramos e ganamos. Aí está. Pois con esta frase despedimos. Veña, chao, chavales. Chao, parroquia.